Son diplomada en Educación Social, licenciada en Pedagogía e agora vou facer a tese na Universidade de Coruña. Fixen un máster de menores na Universidade de Vigo este curso pasado. Nese máster de menores, bueno, pues íamos que facer ao final de curso un proxecto fin de máster, non? Pois, a pesar de que se dá a opción de un premio económico por facer un traballo destas características na lingua galega, non? Por parte da administración pública, tanto eu, o sea, non só eu e os meus compañeiros, os 20 que éramos, fixemos os traballos en castelán, e a opción de facelo en galego, a pesar desa remuneración económica, non era viable por unha cuestión, porque se agora, como igual que eu, algúns dos meus compañeros queremos continuar facendo tese, e queremos que o noso traballo se difunda e que ese empeño que puxemos nesa revisión bibliográfica, nese traballo de campo, sirva para algo e teña esa difusión científica, esa revalorización, pois temos que facelo en castelán porque en galego non vai a ter difusión, basicamente, porque xa estamos máis acotados polo sentido de que solo van a poder ter acceso a él, non acceso, pero bueno, solo van a ter interese en él quen entendan o galego. Eso xa é a primeira criba, e logo que tampouco hai opción de facémolo en galego e logo a universidade se encarga de facer unha traducción en castelán, senón que se te faz en galego, optas a eso e punto, xa está. Pero que pasa? Que a túa difusión vai a ser moito menor. Entonces, ti tes unha opción de, se queres mellorar realmente, se queres chegar a algo e queres que o teu traballo seña coñecido e poder convertirte nun científico, sea da área que sea, poder ser investigador, tes que facelo en castelán ou en inglés, non queda outra solución. Ademais, hai outra cuestión, que canto maior difusión teña unha revista, por exemplo, os artigos que ti teñas escritos nesa revista, máis méritos che darán. Entonces, se ti faz unha publicación nunha revista internacional, vas a ter máis méritos que se faz nunha revista nacional. Entón, se ti faz unha publicación na revista galega do ensino, supoño que como é máis limitado un contexto galego, pois terás menos méritos, e simplemente por escribir en lingua galega.